para poner encima de la mesa alternativas que son desbotadas directamente por el Gobierno y por el grupo que sustenta el Gobierno. Como se non se pode entender que un trámite parlamentario de prece dun mes con máis de 1.296 enmendas presentadas polo conxunto da oposición vai a rematar con que ninguna soa desas enmendas sexa admitida ou cando menos negociada. Eu creo que, por unha cuestión simplemente estadística, xa non falo de política, alguna das 1.296 enmendas podría ser aceptable ou creo que alguna das 1.296 enmendas non pode ser errada. Porque estamos ante un mecanismo do Partido Popular de exercer o rodillo que é francamente inaceptable. Pero tamén é inaceptable algunhas cousas que se escoitaron durante este debate. A primeira é ese manifesto do señor portavoz do Partido Popular de que todo vai ben e que a economía está saindo da crise. Será a economía deles, porque a economía da maioría social que un mato por pola rúa, daqueles que non teñen traballo, dos que teñen traballo e non cobran, dos que teñen traballo cobran menos de 635 euros, que son 300.000 persoas en Galicia, de toda esa xente a economía non vai ben. Pero seguro que o máis duro e o máis grosso é escoitar a portavoz dos regalos de la hostia conxugar e dicir que os membros do anterior bipartito non sabían conxugar o verbo xestionar. O problema é que algúns conxugan en exceso e con moita sabiduría verbos como corromper, regalar ou enchufar. Ese é un dos problemas deste país. Pero se falamos dos orzamentos da Consellería de Facenda, que son os que toca neste momento, pois bueno, os orzamentos son o que son, xa dixen en comisión, dan para o que dan. E as nosas enmendas van na línea de poñer encima da mesa unha problemática que é certamente moi grave. E a problemática mediante a cual o Partido Popular está a quitar poder adquisitivo aos traballadores públicos deste país. Mediante a cual lle está roubando directamente cartos aos traballadores públicos. Tamén o dicía en comisión, antes tiñas que ter cuidado cando ibas ao banco e sacaías o dinheiro do banco por si alguén fora te esperaba para roubarte a carteira. Agora non fai falta que esperen fora, desde dentro, dende que se executa a túa nómina xe traballador público, se exerce este roubo, un roubo que significa a reducción do poder adquisitivo dos nosos traballadores públicos. Poder adquisitivo que é fundamental para a saída da crisis, porque tamén a capacidade de compra deses traballadores públicos, que son un número moi importante neste país, pois tira do consumo interno e, polo tanto, reactiva a nosa economía. É intragable, é absolutamente inaceptable que o señor Feijóo diga que recuperará esas cantidades al ano 2018 ou que, en todo caso, van a recuperar o 25% do que perderon na súa paga extra como se fose un regalo cando é o incumprimento dunha sentencia judicial. Son cuestións que para nós son certamente inaceptables. Pero, si ben decía que o problema desta consellería non son tanto os orzamentos, sino as súas políticas. Dixo nesta Cámara, fai non moito tempo, o señor Feijóo, de que unha vez máis iban a baixarle os impostos a rendas máis baixas deste país. É falso, é mentira. Neste país que máis impostos paga son as rendas máis baixas. É tanto así que queda moi claro nos informes de fiscalidade que saíron estes días na prensa, donde se determina unha cuestión. As tres comunidades que máis impostos que poñen encima as rendas máis baixas, pois entre as tres comunidades está Galicia. Pero ademais, se vamos á media dos tramos impositivos, resulta que Galicia cobra máis impostos que a media do Estado as persoas que cobran menos de 18.000 euros ao ano. En cambio, as persoas que teñen ingresos superiores a 81.000 euros ao ano son as que menos impostos pagan en Galicia. Por lo tanto, a súa progresividade non é tal. Vostedes continúan con esa teima de facer a progresividade ao revés. Si é certo que no Estado e neste país xa prácticamente só pagan impostos a rendas salariais, ademais, vostedes son os que están facendo que os que menos teñen señan os que máis aporten as arcas do Estado, deixando que as grandes tributacións, as grandes empresas e as grandes fortunas se vayan de rositas no conxunto. E tanto así que por primeira vez eu escoitei a un presidente do Estado dicir que había que adaptar o imposto de sociedades á realidade. Como o imposto de sociedades non o pagaba no tramo real, ao final, ninguna empresa, pois había que adaptarlo á realidade. Eu espero que fixeran eso tamén, adaptar o imposto á realidade para as familias, para os empregados, para os pensionistas, pero aí non.
hai fiscalidade dura e persecución desa situación. Nos gustaría, dende a Alternativa Galega de Esquerdas, que o mismo que se persigue aquel pequeno autónomo que para sobrevivir fai unha factura sin IVA, ou se persigue aquel desempregado que para poder sobrevivir con ese desemprego de apenas 400 euros fai unha chambonada un día, que se utilizase o mesmo grado de persecución para as grandes empresas que defraudan, para os grandes patrimonios ou para aqueles que utilizan a administración pública para lucrarse. Casos destos hai demasiados no Partido Popular. Eu creo que do Partido Popular fan contas. A cantos anos de cadea me sale quedarme con cantos millóns de euros? Porque ao mellor parece que eso lles sai a conta, o que sería desexable e que, ademais dos anos de cadea, fose obrigatorio devolver as cantidades sustraídas do erario público. Pero, desde logo, para algún eternamente duro escoitar que neste país as cousas vai ben, como dixo o portavoz do Partido Popular. E me gustaría que fixera un análise de algúns datos do último mes, non estamos falando xa de anos atrás. Como é posible que as cousas vayan ben se hai 500.000 persoas en exclusión social neste país? Como é posible que as cousas vayan ben se hai máis de 132.000 persoas en exclusión social severa neste país? Como é posible que as cousas vayan ben se 80.000 persoas neste país levan máis de 2 anos sin cobrar un euro de desemprego? Como é posible que as cousas vayan ben cando o 44% dos fogares deste país xa non vive dos salarios, vive das prestacións ou das pensións dos seus maiores? Como é posible que as cousas vayan ben neste país cando caeu os ingresos salariais da maioría dos galegos por debaixo do 1,7%? Como é posible que as cousas vayan ben cando un 14% dos traballadores galegos son traballadores pobres? E como é posible que as cousas vayan ben cando 300.000 desos traballadores o ano pasado cobraron menos de 645 euros ao mes? Me gustaría que fixera vostede, se é capaz de trasladar estas cifras a entornos positivos da economía, e explicase a cada un destes afectados ou explicase a cada un deses centros de traballadores que hoxe están traballando en sitios como piscinas municipais, empresas como Lantero, e están traballando sin recibir os seus salarios. Me gustaría que vostede fose quen de trasladar esa realidade a esta Cámara e non vir aquí a contarnos a milonga que lle dixeron desde os seus órganos de comunicación que hai que trasladar o unísimo e todos xuntos de que xa estamos saindo da crise. E é posible que esteamos saindo da crise que quería o Partido Popular. Si vostedes afirman hoxe aquí que estamos saindo da crise, a realidade é que a crise era unha grande estafa. E que se nos vendou como crise o que en realidad era un cambio de modelo social que pretendía dúas cuestións. A primeira é que as rendas fosen dende os de abaixo aos de arriba para enriquecer aos catro de sempre a costa da pobreza da maioría social. E a outra cuestión é que, ademais, esa maioría social entenda que ten que sobrevivir con menos dereitos sociais e menos dereitos laborais. Que unha portavoz do Partido Popular veña aquí hoxe decir que hai máis traballadores xa fixos que temporais neste país é unha aberración. Os únicos contratos que medran son os contratos temporais. E, ademais, a tempo parcial. Por certo, un 77% das horas extras controladas eran irregulares. Que quer dicir isto? Que neste país se contrata a xente por unha hora, por dúas ou por tres, pero se fan 7, 8 ou 9. Vostedes están defendendo ese criterio que máis vale calquera traballo que non ter traballo, e iso é unha indecencia. Vostedes están levando o país dunha economía de guerra a unha economía onde a maioría social é esclava das súas intereses económicos e esclavo daquelas empresas que acaban facendo regalos de la hostia. Por lo tanto, dende a Alternativa Galega plantexamos esas dúas propostas escuetas a esta sección, porque dende logo que hai que mudar o consulto do orzamento para que de verdade sirva a maioría social deste país agredida e situada no limiar da máis absoluta miseria por mor das políticas que obedecen o interese dos catro de sempre.